1:11, continuamos en Más de un Ourense, aquí en Onda Cero, saudando agora o secretario provincial dos socialistas ourensáns e voceiro socialista na Deputación, Álvaro Vila. Álvaro, bos días. Hola, moi bo día. Menuda está caendo co caso Zapatero. Vostede que valoración fai? Bueno, a primeira valoración é unha preocupación, indudablemente, polo desenrolo deste proceso tanto de investigación que se está a facer sobre os presidentes Zapatero. Preocupación, pero tamén a esperanza de que o que sei, estas actuacións policiais e judiciais están no momento en forma embrionaria, pois acaben por aclarar a intervención de Zapatero neste caso. Esperemos que por a súa comparecencia e tamén polo desenrolo do proceso, pero nós estamos aquí nun estado garantista totalmente e, por tanto, creo que debemos respetar tanto os tempos judiciais, pero tamén temos que respetar en todo momento a presunción de inocencia que debe primar por riba de todo o demais. Desanima isto a militancia socialista? Bueno, indudablemente non é plato de bo gusto, digamos, encontrarte con estas situacións, pero, repito, creo que debemos esperar acontecementos, creo que debemos respetar esa presunción de inocencia e creo que debemos respetar tamén os procesos judiciais e de investigación que pensemos que está todavía nun proceso moi embrionario todavía. Por certo, militancia que esta pasada fin de semana deuse cita en Allariz para homenaxear a dos veteráns como Elena Espinosa e Camilo Campo. Respirouse ambiente preelectoral? Bueno, non sei, esta é a quinta xuntanza, é dicir, unha xuntanza que está programada para todos os anos, que facemos o conmemora, reivindicando, neste caso, 147 anos de Partido Socialista, pero sí, o ambiente foi fabuloso, 300 personas ali reunidas de diversos sitios da provincia, e o ambiente, máis que preelectoral, sí, o ambiente de ilusión, posto nos próximos procesos electorales, sí. Fago a pregunta, plantexo a cuestión, porque non debe faltar moito para que sexan convocadas as primarias na capital, por poñer, digamos, o acento na capital da provincia de Ourense. Sí, o 27, como ben sabes, temos o Comité Federal en Madrid, e de aí, a partir de aí se vai lanzar, ou por menos o que nos dicen, se vai lanzar totalmente o proceso para a elaboración de listas e, indudablemente, se vai abrir o proceso para facer unhas primarias, neste caso, en Ourense, para elixir o candidato ou candidata e empezar a elaborar listas no resto tamén da provincia. Pero sí, realmente na capital se vai avanzar nese proceso, sí. Presumen que haberá unha candidata ou que pode haber varios candidatos no caso socialista? No, eu me imagino que habrá máis dun candidato. Indudablemente hai unha candidata, digamos, que parece, digamos, que se vai presentar, que neste caso, pero, bueno, quen vai elegir é a militancia, indudablemente. E o partido que vai preservar é que as primarias se desarrollen no mellor dos procesos e despois sair todo o partido xunto ca persona que salga elexida. No resto da provincia, como vai a confección de candidaturas? Ben, moi positivo, levamos varios meses traballando nese senso, bueno, a verdad que a resposta está sendo moi positiva na confección das listas de diversos municipios e o resto da provincia, sí, moi ben. Dito isto, como se ve o papel das edís socialistas en Ourense con isto da moción de confianza que deriva na posibilidade dunha moción de censura que non vai a darse polo que estamos vendo en declaracións de uns e outros partidos nestos últimos días? Bueno, isto é a enésima performance entre Partido Popular e Jacome, é dicir, nestes 7 anos levamos vendo moitas veces periódicamente, ahora te quero, ahora non te quero, e esta maniobra, eu estou convencidísimo que é unha maniobra artellada entre ambos partidos, para intentar vender de que son dos proxectos distintos, cando levan 7 anos gobernando, unha vez dentro do goberno, outra vez fora do goberno, unha vez aprobando presupuestos ou modificacións do decreto e demais. Entonces, bueno, estamos nese proceso de que alguén en Santiago, por propias palabras de Jacome, que falaba con Paula Prado, que é a dirigente socialista, ou dirigente do Partido Popular, perdón, debeu entender de que non é conveniente electoralmente chegar escenificando que están xuntos no cogoberno. E entón fixeron esta performance de ahora non te quero, que debe primar para as próximas municipales. Pero indudablemente están xuntos e van chegar a acordos e van chegar a municipales xuntos dunha maneira ou doutra. Recollo agora unha información do xornal A Voz de Galicia que ven a decirnos que comezou sendo unha denuncia por acoso contra o alcalde de Barbadás, Xosé Carlos Valcárcel, e este asunto deriva en un xuizo por riscos laborais. Vostede como analiza, como interpreta?
Bueno, eu a verdad que nese proceso teño pouca máis información, digamos, da que sabe. Ayer hubo este xuicio donde, bueno, neste caso a concelleira fixo esa demanda sobre o alcalde de Barbadás e sobre o Concello, e tampouco quería incidir moito máis, porque indudablemente está no proceso judicial e non teño moita máis información da que me trasladaron, digamos, a compañeira e a que ves na prensa. Ahora está en mãos da Xusticia ditaminar como se resolve, digamos, esta situación. Imos agora á Deputación. Trasladaron vostedes a Verín recentemente a súa preocupación pola situación da sanidade pública alí e agora queren facelo no próximo pleno da Corporación Provincial, un reforzo sanitario que non chega. Que precisa o Hospital Verinés e por que non se dá satisfacción a esta demanda que, por certo, hoxe mesmo o Partido Popular vende trasladar a súa intención de votala favorablemente pero con algún retoque? Bueno, vamos a ver, o que denunciamos nós é o deterioro sistemático dos servizos sanitarios en toda a provincia. En este caso, tomamos como referencia o Centro Hospitalario de Verín con unha expresión concreta, pero esta tendencia afecta tamén ao Hospital Público de Valdeorras e máis a outros puntos tamén da atención sanitaria da provincia. Nós entendemos que o Hospital de Verín é un hospital necesario, pero que contaba con servicios como era o doado, a hospitalización a domicilio, e tamén unha unidade de dolor, e tamén cardiólogos, e todos estes xa non están, é que a día de hoxe xa non están. Entón, que denunciamos? Que, bueno, que se reparen, que se retoman estes servicios, ademais de tamén denunciar a grande lista de espera que hai en reumatoloxía, oftalmoloxía e diversas probas diagnósticas. Entonces, creemos que a Xunta ten que elaborar un plan específico de reforzo dos hospitais comarcais que garante, digamos, a cobertura estable desas especialidades esenciais para avanzar cara á igualdade sanitaria real entre rural e as áreas urbanas. Non podemos ter unha sanidade primeira e unha sanidade segunda. Leo textualmente a proposta dos populares, di que presentan unha emenda de modificación propoñendo enmendar a moción socialista sobre sanidade pública co obxectivo de defender un debate riguroso con datos actualizados e afastado do alarmismo. Apostan por manter os puntos centrais da defensa institucional dos hospitais comarcais, pero eliminando o que consideran referencias inexactas e desactualizadas sobre a situación sanitaria da provincia, especialmente no que atinxe o Hospital Comarcal de Verín. Como ve? Sí, bueno, pareceme moi ben que eso que dicen, pero bueno, que nos digan onde está o servicio de hospitalización a domicilio, onde está a unidade de dolor, onde están os cardiólogos que non están neste momento, digamos, prestando ese servicio no Hospital de Verín. Entonces que fagan esas salvaguarda, pero a ver onde están. O sea, nós o que queremos é que teñan o Hospital Comarcal de Verín, neste caso, eses servicios, e non os hai. E non os hai. A lista de espera son cada vez maiores, os servicios de reumatoloxía e oftalmoloxía tamén son con unhas eivas moi evidentes. Entonces, bueno, trataremos esa emenda de engádega ou de sustitución, non sei en que sentido fan, pero a realidade é esa. Os servicios no Hospital de Verín non están. Por outro lado, tamén denuncian vostedes a exclusión total de Ourense dos grandes proxectos estratégicos industriais da Xunta de Galicia e queren que esa demanda teña reflexo na Deputación. Claro, é que encontrámonos que co plan industriais estratégicos da Xunta de Galicia, de 16 plan proxectos estratégicos, 12 radican na provincia da Coruña, 2 na de Pontevedra, unha de Lugo, o fallido proxecto de Altri. En Ourense non figura en ningún dos expedientes abertos. Ninguna actuación estratégica do goberno autonómico en materia industrial contempla na nosa provincia. Agora, recentemente, escoitamos a posibilidade de que a matriz a marca de coches MG pode vir, digamos, para Galicia, e todos falan nas informacións publicadas de que se vai privilexiar para ese proxecto a Ferrol, donde se prevé, digamos, unha fabricación de hasta 120.000 vehículos ao ano. Entón, esta decisión non está confirmada, pero redunda unha vez máis na captación industrial da Xunta no norte atlántico sempre. Ourense, novamente, volve ser un territorio que non figura nos plans industriais do Executivo Autonómico. A pesar, repito, de ser a provincia galega con maiores desequilibrios demográficos e nos que máis precisamos deste tipo de investimentos que a Xunta está a canalizar sempre para outros territorios. Consideramos que o grupo do goberno desta Diputación, que preside o Partido Popular, non ten dado conta de ninguna, pero absolutamente ninguna xestión que realizara perante a Xunta para reclamar a inclusión de Ourense na política de proxectos industriais estratégicos, ni en ningún instrumento equivalente de captación de investimento. Entonces,
creemos que a Deputación está obrigada a exercer o seu rol, a exixir ao goberno autonómico que Ourense non siga pagando o precio dun modelo de desenvolvemento industrial que nos excluye sempre sistemáticamente. Que proporían vostedes? Que bueno, a discriminación positiva. Sí, unha discriminación positiva, é dicir, estamos fartos de cada vez que sona algún tipo de proxecto para a provincia de Ourense, digamos, para Galicia, nunca se poña Ourense como prioritaria ou como siquera posibilidad dun proxecto trator que a través dun proxecto, digamos, grande, podía levar a cabo despois con empresas auxiliares ese proxecto. Sempre estamos con pequenas industrias, pero non temos un proxecto trator que, digamos, dinamice a provincia de Ourense, e iso é o que pedimos. Sobre o papel, aquí seguro que teñen o respaldo de Democracia Ourensana, que tamén é un partido que leva ese tipo de cuestións ao Parlamento de Galicia. Sí, bueno, me imagino que sí, é dos outros grupos políticos, hai que, digamos, a cuestión é se o Partido Popular definitivamente aposta por a provincia de Ourense, sí ou non, ou simplemente, digamos, ten a provincia de Ourense como un caldeiro de votos para as próximas eleccións. Pero, se queremos ir todos no mesmo camiño, pois temos que apostar por reivindicar, digamos, a provincia de Ourense como discriminación positiva para proxectos industriales. E nunca se ten en conta a provincia de Ourense nese sentido. Vemos que hai necesidade de chan industrial, pero ao mesmo tempo temos 1 millón de metros cuadrados parados en Paderne de Eriz, temos 1 millón de metros cuadrados a disposición en Taboadela, e ningún dos dous proxectos se desenrola para poñer chan industrial en dimensións importantes para traer proxectos industriales importantes. Sigamos coa Deputación. Non teñen vostedes a impresión de que algunhas das iniciativas que levan a Corporación Provincial son adoptadas como propias polo Partido Popular? Poño como exemplo o Plan Cooperou, avances no desenvolvemento do transporte metropolitán, o Plan de Vivenda. Sin duda, pero bueno, tamén é unha satisfacción para nós, é dicir, nos consideramos que desde o primeiro momento, cando iniciamos este mandato na Diputación de Ourense, de facer unha posición constructiva e de poñer a provincia de Ourense por enriba de todo. Entón, nós fixemos, indudablemente, aportacións moi importantes, como tú ben dicías, o Plan Cooperou, o Plan de Vivenda, o Plan de Estradas, o transporte metropolitano, pero tamén unha mesa para a Meixa, tamén que se desenrolou, aunque está, digamos, aí medio. Entonces, oye, nos dámonos por satisfeitos, e os planes conservatorios tamén, satisfeitos que se hayan recollido. Que despois o Partido Popular as quere vender como as súas. Mira, o importante é que a provincia de Ourense avance, e nós o que queremos é contribuir a que a provincia de Ourense avance. E se estas medidas que levamos ao Pleno da Diputación os asume o grupo de goberno, pois encantado que se asumen, e nós seguiremos nesa línea aportando e presentando iniciativas que consideramos importantes para a provincia de Ourense. Unha cuestión para rematar, que hoxe recollo do xornal La Región. Demitiu a voceira do Partido Popular no seu concello, Taboadela. Vostede sabe por qué? Bueno, ela o que alegou foi motivos personales e non me consta, digamos, ningún outro motivo, non sei exactamente os motivos que tal, pero sí, son motivos personales. Tuvamos un pleno este luns donde había presentado a súa dimisión e demos conta desa dimisión. Non podo dicir nada máis porque non sei os motivos finales desa dimisión, sí. Álvaro Vila, voceiro socialista na Deputación, secretario provincial dos socialistas ourensáns, ademais de alcalde de Taboadela, grazas por atender a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Pues moitas gracias, hasta logo. 1:25 minutos, continuamos, máis de uno en Onda Cero.